Pero que está dormida. Arsenio, por Deus, ainda que estea morta, ese é o meu asento. Perdone, pero ese asiento... Ay, disculpe. Es que venía tan fatigada que no me paré a comprobar el número. Pero estamos a punto de partir y todavía quedan muchos sitios vacíos, ¿no? Sí. Yo también estoy cansada. Y ese es mi asiento. Es que nos queda un viaje largo y, claro, se podría llenar por el camino y... Y ella tendría que levantarse. ¿Usted se queda acá en Madrid? No. Yo voy con ella. Entiendo. Siempre cerquita por si la jefa necesita que le den aire. No es mi jefa. Todos dicen lo mismo. Isto é un balón. O que carallo, Roberto? Isto é unha falta de respeto, ame. Non podes tratarnos aquí como se fósemos nenos pequenos. Ten razón, Sandokan. Vos estades unha escala máis abaixo, porque calquera neno sabe xogar ao fútbol. Mister, perdoe, pero está intentando dicirnos algo. Cago na tos, Lauro. Canta xente avión ten as bancadas? Non que sei, 40. 47. Estaba distraído e deume por contalos. Gracias polo dato, Varela. E agora podedes dicirme, por favor, cantos desos 47 non viñan co equipo visitante? Ningún. Non veu ninguén de Vilaboa, nin sequera o Crego. É que o don Liborio tiña enterro de panadeiro. Sí, correcto. A xente, antes de perder o tempo, vendo como perdíades unha vez máis, preferiu darlle o adeus ao vello Marcial, que era un fillo de puta. A xente foi para comprobar que quedou ben enterrado. Bueno, era un fillo de puta, pero facía o pan. Pois de onte non se te ocurre outra cousa que poñerte a ler parvadas. A que hora chega, Arsenio? A 6:30. O teu fillo vai gustar moito que vai a recibilo. Pois vai quedar coas ganas. Pero, Manolo, entón, para que querías saber a hora? Para non coincidir. Veña, caimás, moveri o cu! Da hostia! Gabi, joder. Que sando candeuche na outra perna. Cala a boca, Que esta semana xogámoslo domingo e eu teño a boda, por favor. Aquí en casa. Eu que carallo sei, Moncho. Vou de camareiro. Ainda por riba xogamos fora. Pois xa podes ir buscando sustituto, Lembra que dende hai un mes, no Anduriña non temos suplentes. Imaginei que Arsenio pudese fallar. Ainda que acertase, seguro que inventaban algo para non darlle tanta pasta. É un concurso que se ve en todo o estado. Non poden enganar a toda España. Pois o que presentaba tiña pinta de cabrón. Rodolfo, por favor. Diante da túa nai non quero escoitar groserías. Ai, como ben que lles viñan eses cartos. Supoño que co dos outros concursos xa terán os vos aforriños. Co que teñen xolles dá para a entrada do piso e para un coche? Papá, e ti sabías esa pregunta? Non lle farás caso ao teu pai. Cando casamos, díxome que o sabía todo. E ainda non me respondeu a nada. Non te cansas de mirala? Non estarás celosa, non? Non te confundas que ainda hai clases. Non te enfades. Se miro porque me sorprende que siga neste bus. Estamos a 3 paradas de Vilaboa, Se cadra está no seguindo. Non, as 2 veces subiuse a primeira. Arsenio era unha broma. Xa o sei,
non son parvo. Despois de onte haberá quen pense o contrario. Ay, Lourdiñas, parece que gozas lembrando. Perdoa. O que si quero lembrarche que teñas cuidado co que dis cando cheguemos. E préstalle atención, alcalde, por favor. Que te lo encontra pode influir para que non nos concedan a hipoteca. Penso que desta vez non haberá tanta xente. Carlos, cantas letras? Cinco. Eva. Seis. Cal. Altivo. Altivo. Pois sí, un bo adxetivo. Quen son? Becan. Frío, frío. Máis guapo, Merche, máis guapo. Máis guapo, pois non sei, pois vou difícil. Queres unha pista? A ver. Está todo por ti. Vai, hai un momentinho foi comprar limón e pata. Hola, Sandokan. Que foi, tens na cara, que foi? Estou cansa. A ver se os teus colegas tardan en vir. Va, relaxa, xa lle dixen que non vinhas en da lavar aquí. Que se quería estar camiñando super girl. E vos? A que carallo vides? A facerche unha pregunta. Pero logo non podías esperar a mañán, home. Non por dicen que se quería estar a sós aquí camiña nena? Non dixeches nada diso. Pero ti... Ti es un troleiro incurable, tío. Eu non sei por que sigo contigo. Sabes, sabes. Pero non o digas en público. Troleiro e fantasmón. A ver, fillos de puta. Cala a pregunta esa do millón, espetade. A ver, contra quen xogábamos cando Arsenio marcou en 4 minutos 2 goles de Rabona? Tempo. Casi vou pedilo como dindo público. Contra o Montouto. Contra o Montouto. Vale, Pepe, é sempre atento ao remate. Tomas outra que estás convidado. E gañarades 5-1. Aqueles eran bons tempos. É que Arsenio é unha máquina. Era unha máquina. Agora é un concursante. Hostia, que putada adante, eh? Se pregunta, non sabe responder a ninguén. Pero botoulle collóns e apostou no todo. Díxome miña nai que chega no autobús das 6:30. Imos recibilo. Que lle dean. Manolo, vais pescar? Ti que crees? Pero outro día, cando estivo aquí o teu curmán, escutei que che dicía que ata o mes que ven non está permitido. Non me acordo. Ai, a ver se te vas meter nunha lea. Mira, Elvira, non me marees. Se me equivoco, como moito verá un garda, e non toda España. Que vergonza. Xa che dixen que non había vir tanta xente. Epa, Arsenio! Non tiñas, tíos, non tiñades que molestarvos. Que moleste, home. Pago non o concello para que viñases. Non lle fagas caso, Arsenio. Sería a primeira vez que o concello gastas un peso sen sacar nada a cambio. Ei! Ainda que nos deixaras tirados na estacada, joder, que seguís sendo nos colega. Eu sempre dixen que a esta praza lle faltaba un monumento. A min pareceme que unha estrela de cine. O mellor, ven a lelo pegando a festa. Que festas, nin que festas, Lauro, se foron o mes pasado. Pois entón hai que facelas de novo. Onde carai se meteu tipo este? Foise co vento. Pois xa lle vale. Vimos recibir o pasa de nós. A mente quedou-me totalmente en branco, como cando tiña que tirar un penalti. Normal. Sair na tele nun dos concursos máis importantes non che calquera cousa, fillo. Papá, que? Cabrouse moito, non? Bah, pois non. O que máis lle molestou é que mercara por conta do concello unha chea de foguetes para celebrar a túa vitoria. Papá,
Bueno, igual, dere yo os cartos, porque solo faltaba cámara de que lle pagan no concello e ainda por riba tibera deles. Nin se che curra falarlle diso. Eu non che dixen nada. Xa haberá outra razón para botar os foguetes. Quizáis no teu próximo concurso. Ma, por favor, concursos, concursos, sempre concursos. Cambia de tema. Mira, espera un momento, vou sair a la quiñera, vale? Espera. Non pense que curiosidade. Pero polo peso da súa equipaxe, imagino eu que ten vostede a intención de quedar bastante tempo. De momento, a miña intención era chegar. Vou chamar para que abran e meter a súa maleta. Non, non se preocupe. Deixe aquí. Para ser vostede de fora, fala moi ben o galego. Pasei toda a miña infancia rodeada de galegos. Primeiro foron vostedes alá e agora toca nos a nos vir acá. Xa, claro. Escoite, sei que non é asunto meu, pero se ven vostede buscando traballo, aviso de que isto leva pechado desde que morreu o señor Ortigueira, que era dono do negocio. Gracias por a información, pero xa o sabía. Pero non se preocupe. O Valquirias non tardará moito en abrir de novo as súas portas. Entón, era unha curiosidade. Quen é o novo dono? Son eu. Ah, bofé. Hai que reconhecer que hoxendía as mulleres teñen moita iniciativa. Pois agora que a autovía cambiou o tráfico por outro lado, imagino que isto non lle custaría moito. Mira, non me preguntes máis, que senón cando conte na vila, seguro que esquece algo. Por favor, señorita, que non son dos que andan por aí con rexouvas. Xa me chega con soportar as penas que me contan algúns dos meus clientes. Canto lle debo? Aí ten o meu teléfono. Hoxe, por ser a primeira vez, invita a casa. Gracias, Román. E como imagino que vostede é un bello cliente, comprenderá que non lle devolvo a invitación. Boas tardes, dona Elvira. Hola, Monchillo. Que tal? Ay, que raya me deu ontan oito do seu fillo, eh? É que o tiña moi difícil, era a típica pregunta trampa. Pois seguro que ten razón. Ay, e cando volve? Veo hoxe no autobús. Mira, ali ven. Non lle fales nada do concurso. Que, Monchiño, tío? Oh, joder, que tal? Que putada do concurso, me cago en Dios. Cala, cala, non me fales, oh, non me fales. Que tal? Que tal por Madrid? Estás falando de Matelani, non? Ah, esa non é que nos pare. Vemos que, como quedaches? Non, como vamos a quedar. Como sempre, moi mal. Lindo. Perdón, pero de repente volveuse medio chinesa. Que calallo que les dicil? Os seus ollos agora só ten rasgado un, o dereito. Cao un fumanchú. Mira, podo saber por que non veu ninguén que non chamei a porta? Pois por ser eras un puto rumano ou un morito chungo. E pretendías defenderse facendo kung fu? Non me acordo como cona se chama, pero non é kung fu. Practicaba un mozo que tiña antes de meterme a puta. Xa sei que asustaría máis cunha pipa, pero os cabróns dos picoletos levaron a que tiña o xefe. Mira, chica, unha pipa e unha pistola. Non vai ser unha de tabaco. Din que fumar mata, pero non dispara. Oe, ti que és? Colombiana? Non, mi amor. Son venezolana. E se pregunta por que sei falar galego... Non pregunto nada, que ben sei que o galego é un idioma universal. Pero como veñas buscando curro, será mellor que vayas a outro lado. Porque aquí últimamente non foden nin as moscas. Podemos sentar e falar tranquilamente. Ti non serás unha inspectora de sanidade. Non, tranquila. Representante de Potingues. Traio boas noticias, ok? É xornalista, como Ana Rosa. Eh? Chinesa!
Ocorre algo? Tranqui, Paulova, non pasa nada. É unha sudaca que di que traigo as noticias. Tiña contra as cordas, pero soltouse mo puto celo dun ollo. Esqueceuseme contarche que outro día vin na teletenda unha cintillante transparente. E volviches deixar a porta aberta. E a putada foi que tive unha chamada, tendo que marchar xusto cando vía contar un non sei que sobre algo que lle aconteceu coa policía de Marbella. O sea, que ademais de estar como un tren, é simpática. Xa cho creo. Fíxate, vai a tía e pregúntame se quero voltar máis tarde. Ah, que hoxe convidaba a casa. Non. E que lle dixeches? E que lle dixer? Contesteille que eu non son dos que caen tan facilmente nas tentacións. Que lle parece, don Liborio? Home, que queres que che diga? Unha cousa é unha tentación. E outra moi diferente, un agasallo. Entón ti es unha filla secreta do xefe? Non. Mi mamá xudoulle a ter o seu primeiro traballo cando el chegou a Venezuela. E el prometeulle que algún día lle devolvería o favor. Joder, pois esperou ata o último momento. E xa lle vale, porque deixar isto en herdanza máis que un favor é unha putada. E nunca mellor dito. E túa nai, que coñecía caler o negocio de Ortigueira, preferiu que viñeras ti? Non. A pobrecita morreu o verán pasado. Hostia, pois foi cando el marchou pasar unha semana a Venezuela. Sí, veu o enterro. El tamén sentía un profundo cariño por min. Iso explica que no testamento aparece o meu nome e non o de mi mamá. Por certo, teño unha copia no bolso, queren velo? Vale. Tranqui, nótase que é legal. Molesta é que a partir de agora o xefe se xa unha muller? Claro que non, tía. Os tempos cambian. Se ata hai un negro na Casa Blanca. De todas maneiras, se ademais marcharon, non me vai parecer mal se vostedes deciden facer o mesmo. Estábamos a piques de pirar, pero tiveches moita sorte. E cal é teu nome? Ou como queres que te chamemos? Coral, que é como fun bautizada. Corral, que bonito. Gracias. E ti de onde és? Eu son de Chechenia. Iso queda por Rusia. E a pobre Paula batiu que marchar por culpa dun tal Putin. Que con ese nome debe ser o dono de todos os puticlús da zona. E ti debe ser galega, non? E concretamente de Betanzos. Pero achino os ollos porque hai moitos tíos que se volven tolos e están na cama cun oriental berrándolles cousas que non entenden. O caso é que xa todos me chaman chinesa. E cambiando de tema, eu teño hostia de fame. E ti, despois dunha viaxe tan longa, seguro que queres comer algo. Apetéceche unha tortilla de patacas? Chévere, encántame a tortilla española. Manolo! Ah, perdoa, Xulio, non te recoñecía. Mañá pola mañá, antes de ir ao concello, pasas pola miña casa que quero falarche dun asunto. Se é polo dos foguetes artificiais, descontádesme do soldo, eh? Non digas parvadas, home, quedan para Nadal ou para a miña reelección. O asunto do coche que quero falar é bastante máis importante. Veña, ata mañá. E que saibas que se non fun recibir o teu fillo foi porque tiven que ir a Ourense pagar unha lupanda que apostei pensando que ia gañar ese concurso de merda. Sinto moito. Mañá non tardes, eh? Perdoa, Xulio, pero de onde sacaches este pedazo de coche? Imos ver, Manolo. Primeiro, un bo alcalde ten que ter un bo coche. E segundo, acaso che pregunteo a ti de onde carallo ves destas horas cunha cana de pescar en época de veda? Pois, Merche, este viño estaba picado. Non se preocupe, don Liborio, que non lle vou cobrar. Anda, anda, pome outro, que non sexa do mesmo. O que non entende é porque se o viño estaba tan malo, bebeu ata a última pinga. Na casa do noso señor, hai sitio para todos. Falte día se non había que matar o xaponés rabudo que inventou o sudaco. E os que se encargan dos deportes no telexornal. Non hai un día que pasen que falen do Madrid. Pero o que queres, natillas, que falen do Anduriñas?
Aseguramos entendidos que o Real Madrid non se arrepentirá de facer a fichaxe máis cara dos últimos tempos. Un xogador de canteiro... Papá, apetece un revuelto de espinacas? Lleva 8 anos recitando ofertas do Manchester United, a Juventus e outros dos clubes máis importantes de Europa. Esta mesma mañá, Diego Armando Maradona, a través da súa página web lamanodedios.com, declarou que, sen dúbida alguna, dende a Guerra das Malvinas, o peor que lle pasou a Argentina foi deixar escapar a Martín Adriano Materoni. Mientras sobrevolaba este gran océano que nos separa y nos hermana al mismo tiempo, ¿no? Pensaba en lo impredecible que es la vida. Porque me acordaba de Sebastián, un compañero de la primaria, que decía que de grande iba a ser presidente de los Estados Unidos y bueno, al final, viste, soy yo el que llegó a la Casa Blanca, ¿no? Que haya miles y miles de aficionados en las gradas, más que nervios, me llena de energía. La voz de la afición es una ola que te empuja a la victoria. Aparte de pertenecer a este importantísimo club, hay una cuestión personal que me une profundamente con España. Son evidentes mis raíces italianas, ¿no? Pero los abuelos de mi vieja eran gallegos. Bueno, gallegos, nosotros le decimos gallegos a todos los españoles, ¿no? Pero estos concretamente eran de un pueblito de Galicia. Miña nai foi mercar cenorias para facerche un puré. E que lle dixeron que son moi boas para a memoria. Ai, para que logo digas que non te cuidamos. Meu amor, hai moitísima xente especializada na Guerra Civil. Sí, pero son catedráticos, escritores, xornalistas. Esa xente non participa nos concursos da tele. E de onde sacates todos estes libros? Son do meu pai. Os estudas estes dous, os máis delgados. E o vindeiro sábado virá meu tío Carlos, que é o ruso da familia, e deixará xos seus, que ao parecer contan cousas diferentes, pero non podemos descuidarnos. E mentres non ventan aí, non poderíamos relaxarnos un pouquinho? Arsenio, por Deus, que non están as cousas para andar con parvadas. Ben, Lourdes... Bo, mira, ponte a estudar. Cando casemos e teñamos a nosa propia casa, xa teremos tempo de relaxarnos. Veña, vai. Veña, colle aí, colle aí. Primeiro pau, segundo. Veña, colle aí, colle aí. Boas. Que? De botellón? Sí, para montar orxías hai que xogar en primeira. Non ti que viño a tomar café, graciñas. Joder, vaya cariñas. Como quedastes? 6-0. 6-0. Dous numeriños que se os xuntas fan 60, non? Como 60 euros que ia gañar se non escollas e facelo ridículo. E aquí non sabes que meteu o sexto. A ver, o regueiro estaban. Non, esquece todo outro equipo. E ainda por riba vai o figura e pose celebralo como se fose Raúl no Camp Nou. Lauro, tío, fose xa pinta. Vale que foi en propia porta. Pero a realidade é que foi un golazo da hostia. Moi parecido que lle metiches tío Moaña no último minuto. Contigo si que éramos un equipo. Vai de yo, non exaxeres. Veña, non te faga lo interesante que sabes que ten razón. Pero vos que pensades? Que eu non quero volver a xogar. Vos sabedes o que teño que chapar para os concursos? A ver, sendo un tío é difícil. Pero podías intentar facer as dúas cousas á vez? Ademais, hai casi 2 anos que non xogo, tío. Bo, esas cousas nunca se esquecen. A ver, que é o fillo de puta que nos apunta unha pachanga noturna? Vale! Bueno, agora teremos que volver a chamar a ese taxista tan simpático. Agarda. ¡Toño! É un amigo. Hola. Hola. Preséntache a miña nova xefa. Coral, Toño. Encantada. Igualmente. Escoita, levanos ata o club, anda. No, agora venme mal, eh. Veña, Toño. E de paso fagoche un francesiño. Que dis francesiño? Tranqui, digo pola duración, non polo tamaño.
Vale, levo, vos así marco tabaco ali. Mira, quen che fixo esa decoración tan chévere? Eu mesmo. É hostia de chula, eh? Está de pinga. O día que te coñecín, contei o meu pai por teléfono e el díxome: rapaz, ten cuidado, que as mozas de Granada están medio tolas. E hoxe, 22 anos máis tarde, descubro que meu pai estaba equivocado. Porque ti, Aurora, estás completamente chalada. Que curioso, porque o meu, a primeira noite que ceaches na casa, esperou que marcharas para decirme: nena, acertaches. Ese raparigo sempre saberá como facerte feliz. Está visto que os pais sempre se equivocan. Xa, é que él non sabía, bonita, que os teus desexos non coñecen límites. Hai que ver lo sacrificado que es. Imos ver. Aceptei que o noso fillo deixase os estudos e fose pintar a mona a San Francisco. Aceptei, e foi moi difícil, que ese senvergonza volvese a España convertido nun homosexual. E por iso lle compraches un apartamento en A Coruña, deixando claro que xa iríamos nós a visitarlo. O que non me entra na cabeza é como podes pretender que sexa eu o que casa ese pervertido que leva os meus apelidos, ainda por riba cun catalán, con Aurora, que son de dereitas. É verdade. Esquecía que no teu partido non hai maricóns. Manolo, dime que traes boas noticias. O notario dixo que non podía facer nada a respecto diso, a non ser que a cifra engorde un pouquiño. Hoxe sería un día perfecto para legalizar o suicidio. Que tal? Sorpresa, ti por aquí. Sí, xa facía moito tempo que non viña. Hostia, onde vai o castiñeiro vello onde montábamos o cuartel dos homes de Harris? Partimos un rayo nos veráns. Tens tomar algo? Non, non. Mellor vou directo ao conto. Necesitas un préstamo, non? Non, tranquilo. Ademais, co que veño propoñerche, ti tamén vas a sacar algo de diñeiro. Pídoche como favor, que xa sei que a ti con esto da tele xa non che fai falta. Por que digas, ti? De que se trata? Alguén que viu como está tuneado o meu coche, pois mololle tanto que me ofreceu unha boa cifra por decorar e pintar as paredes do local. E de que lugar se trata? Do Valquirias. A ver, Toño, viñetes me pedir que te axude a pintar un puticlú. Que eu son daltónico, e os deseños sempre eran teus. Se o fago, só seguro que a cago. Ademais, hai que rematar o chollo nunha semana. Iso sí, como imaginei que non che gustaría que os houvese a túa moza, díxenlles que traballaríamos polas noites. Que dís? Toño, se necesitas cartos, prefiro prestarchos, tío. Sabes que tes toda a vida para devolvermos. Joder, non podes quer tan beixo de traballar un tugurio deses, tío. Hostia, ofrece o che cartos e mosqueaste comigo? Non, non estou mosqueado. E que de súpeto séntame moi ben que un rayo esnaquizar a puta árbore esa. A verdade é que unha sorte que volvas. Sobre todo agora, que coa marcha de Quique quedábamos o 10. E como te chamas? Modesto. E como se deu por vivir aquí? Por motivos de traballo. Rapaces, parad un momento. Teño que dicirvos dúas cousas importantes, unha boa e outra mala. Comezarei pola mala. Boa idea. Sí. Os de Leite Novo dixeron yo presi que nos esquezamos deles. Ou sexa, que quedamos en patrocinador. Iso é, sí, señor. E o presi xa non sabe que facer con vos para vendervos. E como non apareza un novo patrocinador, tenedes que ducharvos na vosa casa. E menos mal que temos a deputación, que aínda nos axuda. Senón, había que pechar a todo o campo. Entendido. Agora dino a cousa boa. Moi ben. Pero hoxe quero que me escoite tamén xolo. Hola, Cholo, hola. Hola, Cholo. Hola, Cholo. Rapaces, se teño claro algo, é que faltando 10 partidos, non hai quen salve anduriñas do descenso.
e máis abaixo da terceira rexional só está a nada. E iso é bo? Non, non, o bo ven agora. Acabo de dicirlle ao presi que marcho para o Cambados, que estou farto que a xente me insulte desde as bancadas e teña razón, que vou cambiar o número de teléfono e voume afeitar o bigote. E que se por mí fose, xa vos podían dar polo cu a todos. Oi, antes de marchar, has de pasar polo meu bar, eh, mister? Que estás convidado un par de hostias. Sí, e con tapa incluída. ¡Traidor! Cabrón. Que putada. Con el susto, xe que estabas outra vez no equipo. Sempre podemos quedar para xogar unha pachanga no campo da festa. A ver, rapaz, es que estamos rendéndonos. Veña, que isto non é Eva sen o Vitoria. Grande, por mí seguimos, eh? Pero temos que buscar outro adestrador, eh? Pero a ver, eu mesmo. A ver, oficialmente será Moncho. Pero, joder, entre todos creo que podemos salvar o equipo. Señor Aragonés, as súas intencións molan de carallo, pero esquétese vostede do puto patrocinador que non temos. Veña, seguro que entre todos o atopamos. Veña, va, ey! Veña, coño, aquí viñamos a entrar. Va, rapaces, veña, va, Hola, boas tardes. Hola. Perdoe que a moleste. No me molesta. Ay, grazas, é vostede moi amable. Pois mire, esta mañá tive que madrugar moito para ir ao ginecólogo, un ourense. E a volta, quedeime dormida no autobús. Fíxese que parva, non me espertei en Castelo, que é o meu pobo. Espertei en Vilaboa. Perdón, pero veu para contarme a súa vida? Ay, non, acabo enseguidinha. O caso é que tiven que coller un taxi para volver a Castelo. E ao pasar por aquí diante, o taxista contoume que este negocio estivera pechado, pero que xa ia abrir pronto. Entón eu boquexei para que el pensase que me decía me entraba por un oído. Como se chama vosté? María Luisa Pena Loureira. Mira, María Luisa, adiviño súas intencións e lamento dicirlle que non precisamos limpadora, que aquí xa nos amañamos nós. Ai, non, muller, por Deus, non diga barbaridades. Eu que quero ser é puta. Pero vostede sabe que para exercer este traballo é necesario coñecer un pouco o oficio? Ame, modestamente, eu penso que xa vou coñecendo un pouco, Despois de ter meditado con todos os homes de Castelo, sen contar os meus familiares, que algún tamén o intentou, algo aprendería, digo eu, vamos. Seguro que sí. Entón, oxe, díxeme, María Luisa, non se xa esparva, que pode facer o mesmo e ganar algún cartiños para a vellez. Podería falar co xefe? O xefe son eu. E xa tes traballo. Ai, que alegría me dá. Xa sabía eu que poñerlle unha candeiña a virse da miña aldea me daría sorte. Ai. Pero vouche poñer unha condición. Ai, dígame. Temos que facer algo co teu pelo, as gafas, a túa voz, o teu nome. Bueno, pareceme ideal. Como os de Operación Triunfo. No, meu amor, non estou enfadada. Se ti queres xogar cos teus amiguiños, pois a ti, que xas maior. O que si me gustaría que tiveses en conta que dándolle patadas ao balón, o máis probable que te canses máis e estudes menos, pero teño vez no salón de peiteado. Cando volva, pregunto cho de paracuellos. Rapaz, mira, serei o vosso patrocinador. O día que xoguedes cunha pelota de madeira, E ata que pase iso non quero falar do tema. Elvira, supoño que xa felicitarías o teu fillo. Por qué? Que pasou? Ainda non cho dixo. Non? Pois nada, que aquí o noso campeón está xogando outra vez no Anduriñas. A iso chamaselle asegurar un futuro. Non lle fagas caso, non fala en serio. Anda de moi mal humor. E pago contigo. Mamá, se volvo a xogar é para descansar un pouco de tanto estudo. Faz ben, fillo. Dende que empezaches na tele, cada vez relacionaste menos coa xente. E se o pensas, os concursos non son para sempre. E a xente, se a descoidas, acabarás perdéndoa. Chicas, vou tomar un pouco fresco.
Siento, pero está pechado. Xa o sei. Entón, que? Ves comprar cigarrillos? Non, eu non fumo. Veño a traballar. Ai, mi amor. Informaronte mal. Aquí só se oferta a prostitución feminina. Mira, se chego a saber que estabas ti aquí... Que? Veño a botarlle unha man a Toño. Eu só non podría rematar unha semana. Ok. Toño, chegan reforzos. Mira, ven botarche unha man. Pero non o contes por aí. Se se entera a súa muller, é capaz de matalo. Non é a miña muller. Entón, quen é? Tu mamá? Ti crees te moi lista, verdade? O suficiente? Pois a ver, dime lista, que é o que che fai pensar que a miña moza non sabe que estou aquí? Pois... porque se viñeses nun taxi ou camiñando pola estrada, como a todo o mundo, non mancharías os zapatos co barro que hai neses camiños, polos que seguro viñeches para que ninguén te vira. Ei, meu, ti tens algo que contarme, non? Que iso? Iso? Sí. Unha nube. Entón, suponse que o demais é o ceo, non? Claro. Pois que eu saiba, Toño, o ceo non é verde. Cago no mar de Cristo. Que? Podes facer algo? De momento, dille a Xulio que se poña a rezar. Dille tamén que non sería ilegal que gastase algo de cartos nunha máquina de café nova. Sí, Toño, que foi? Que che pasa na voz? Nada, porque estou na cociña da casa. Que eres, oh? Perdón que sexa tan pesado. Pero, ainda que o negues a ti, a coral esa... Ten cuidado, tío. Non, ten cuidado a ti, que non lle quitas o ollo a pelirroxa. Ai, a Lulú. Mólame moito que sexa francesa. E ainda por riba muda. A muller perfecta. Veña, maña falamos. Oiches, acordate de mercar a pinta. Azul, vale? Sí, vale. O poder do señor é infinito, pero non creo que o bispado me permitise patrocinalo a Andoriñas. É o teu maior pecado, é o de pensar en levar unha cruz debuxada nas camisetas. Por Deus, Lauro, o fútbol, aínda que a veces o pareza, non é a guerra santa. É unha fotografía súa detrás do altar? Mira, non te queres coitar máis, veña. Reza tres Ave Marías, e pola noite pagasme un cubata. Que pena do concurso. Perder todo por unha soa pregunta é gran putada. Non me mires así. Eu só lle contei a Lulú. E se o fixen é porque non se entera de case nada. E, ademais, non o pode contar. O que pasa é que Lulú escribiu nun papel. E así, polo menos, aprende algo idioma. De todos os xeitos, se saíches na tele, pareceme unha parvada pola túa banda que agora queiras que sexa un segredo. Pois tamén é certo. Toñimos, tío. Mañan teño que madrugar. Vale. Mozas. Grazas por todo, eh? Gracias a vostedes por terminar un día antes. E isto sí que é un segredo, eh? A ver se despois van pensar imos de putas que poñen tapas. Arsenio, sí. Cal foi esa pregunta pola que perdiches todo? Xa non me acordo. Sí, home, sí. Era dicir a data na que saiu por primeira vez ao espazo unha muller rusa. E agora, máis heavy, cal era o seu nome de pía? Case nada. Ti sábelo. Como vais sabelo? Iso só pode saber un superdotado deses. Ou alguén da familia de astronauta, claro. Venimos, son. O 16 de xuño de 1963. E ela chamábase Valentina. Valentina Tereskova. Ata mañá, mozos. É a resposta correcta. E Xesús díxolles aos seus discípulos: benaventurados os que, malia as apariencias, pensan que todos somos irmáns. ¡Fuera! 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 ¡Fuera!
¿Se Casillas pode? Matillas tamén. Acabo de falar co Presi e díxome que vos felicitase. E ata recoñeceu que se non veu foi porque se temía outra goleada. O caso é que tamén me dixo que últimamente os negocios non llevan moi ben. E que non sería extraño que moi pronto nos corten a auga e a luz. Pois na tenda cada vez hai menos clientes. Non creo que estean para poder patrocinar o seu club. Non sei, xa que non hai patrocinador. Acabou o seu conto. Ah, veña rapaz, seguro que esta semana topamos un. De momento, para celebrar o noso primeiro empate, esta noite abre de novo Valquirias. Van facer unha festiña e invitaronos a todos a tomar unha copa. Ti por que sabes? Porque eu e un colega de Vigo decoramos o local. Ai, que calado tiña, cabrón. Non quero que se enteren os meus vellos. Eu non podrei ir, Teño quenda de noite. Ni se che ocurra pasar por ali, Escoitademe todos. O desa copa que non saia daqui, Estou empezando cunha rapariga. E como se entere, vai vos parar os penaltis a vosa puta nas, Par de coma, Hola, Arsenio. Hola. Quen foi? Han ido teu pai? Non, non, non. É que eu saiba non morrou ninguén que eu coñeza. Espero. Se viño para falar de outra cousa. A min? De outra cousa? Sí. A ver, podes oratorería, pero pensamos que como os tempos están cambiando, pois igual interesaba darle algo de publicidade ao seu negocio. E como? Isobo, patrocinando Anduriñas. O equipo de fútbol? Sí. Home, agora que as novas fichases o mal momento rematou. Mira, Senio, eu agradezo a intención, pero aseguro che que os que temos un mal momento agora somos nós. Hai unha auténtica crese no sector. Xa sabes, os avances da medicina, a mellora na alimentación. Sin ir máis lonxe, quitando o panadeiro, o señor Raimundo, 89 anos, é o máis novo nos últimos 3 meses. Un desastre, señor, un desastre. E por que non xogades aquí? Marcheña, muller, partidas de Mos duran non se sabe cando acaba. E os do Concello están reponantes de carallo co tema dos horarios. Podedes xogar aí na parte de atrás. Xa sabes como é, a xente pasa a beber aí, despois os que perden non queren pagar, deixan de ver un monte de pasta, ese non ten xeito. Por que non vas comigo, muller? Vas comigo, dasme unhas masasiñas ali, canto xoga a partida, iso é óptimo para xogar. E ti que crees? Eu son a túa muller, non a túa putiña. Putiña, vai. Estás cada cousa, Merche. Escoita, que che parece no canto de ir a pasear como a sempre? Me divido co cho veciño, imos ao Ourense, imos ao cine, tomamos unhas copas e para matar ben a noite dormimos nun hotel. Que me extraña moito que che apeteza todo iso despois dese partidazo. Ti sabes que recupero me enseguida. Ademais, mañan tes que estudar as dúas versións da batalla do Ebro. Anda, mira, miña tía Lita. Lita! Chechenia, Chechenia. Chechenia. Hola, lindo. Hola, que pasa? Que tal? Hola, que tal? En España, e non digamos en Galicia, sempre se respectou moito a muller francesa. Sí, ainda que sexa puta. E as túas irmás son todas así de bonitas como a ti? Elas, moito máis. Pero que me dices? Iso é imposible. Importaría che se no canto de Paulova te chamo Paula. É que con esa cariña tan bonita
Non me encaixo de logo. Vale, perdoa. Ese é teu nome. A ver quen son eu para... É un cliente fixo. E ti podes chamarme como queiras. Laura. A lesión non tivo lugar durante un adestramento, senón que foi cando Mateloni baixaba unhas escaleiras visitando a Catedral da Almudena. Parece ser que esta grave rotura de ligamentos manterá como mínimo un ano fora dos campos de fútbol o xogador. Perdoa que viñera tan cedo, pero é que teño que pagar... Non te preocupes, Toño. Eu xa estaba levantada. Estes son azubis? Non, son verdes. Mira, non sabía que había resacas que afectaban a vista. As miñas resacas son moi extrañas. O que si debe resultarche ben extraño é sair dun club con máis carto que cando entraches. É que esta vida é hostia, sempre levando sorpresas. Saúda as rapazas da miña parte, eh? Toño, Toño, ven. Se non che importa, gustaríame que me explicaras unha cousa que onte a noite lle contaches a Lulú. Hai que ver como lle gusta escribir a esa rapaza. Ei, colegas! Boas noticias. Xa temos patrocinador. É o míster que lle parece. Non está moi convencido, quere saber que opinades vos. Pero cal é o problema? Nada, unha parvada. Simplemente non lle parece ben que o noso patrocinador sexa o Valquirias. Veña, vai. Non nos teñas en albas, vai. Pero está de xordos, acabo de dicilo. O Valquirias, o puticlú. Que extraño, non, Toño? Non parecen moi animados. Pois onte ben que vos apuntastes á festa. Hostia, Toño, Que os do Moni leven o nome da fábrica das Pirenas, vale, non? Pero me cago en diablo, isto é como se os do Liverpool lle dá por anunciar o tuburio onde fallaban os Beatles, non? Toño. Ademais, as Valquirias virían a animarnos. Hostia, como as cheerleaders dos americanos. Da cara merche non vai perder un puto partido, xa estou vendo. Nin a miña churri. Nin miña nai. Nin meu pai. Toño. Vale, ti ganas. Non, non, escoita, que quizás non sexa tan mala idea. Ese xa o decía eu. Eso sí, antes quero tratar personalmente con Coral as condicións económicas, e o que la queda a cambio. E ti por que sabes o seu nome? Porque yo acabo de dicir eu. Parece che ben que nos acheguemos esta noite. Non, mellor mañá, ás 12 de mediodía en campo neutral. E non podías escoller outro lugar, non? Como campo neutral, non atopei outro máis adecuado. Que sucede, Arsenio? Non che gustan as igrexas? Non és crente? Non é iso. É que dentro de pouco celebraremos aquí a nosa boda. A nosa boda? Non, Coral. Os que casamos somos a miña noiva máis eu. Non me acordaba que ti os que prefiren que as mulleres cheguen puras ao matrimonio. Creo que aquí estamos para falar de outra cousa, non? Estou esperando. Es ti o que quería falar conmigo, non? O anterior patrocinador poña máis cartos, pero... tamén temos en conta que acabades de abrir o negocio. Estupendo. Eu máis ou menos pensara no mesmo. Ben. Pois non hai máis que falar. Espera, Arsenio. Quería comentarche outra cousa. Sí. Que eu soubese a resposta do concurso non ten ningún mérito. Sí que o ten. Significa que te preocupas por ter certa cultura. No meu caso non significa iso. Entón? Antes de vir a España, traballaba nun club de Caracas que se chamaba Valentina, porque se inaugurou o 16 de xuño. Na entrada había unha gran foto dela, de Valentina Trescova. Xa ves, todo na vida é casualidade. Eu sencillamente son unha puta. Non digas iso.
sabes. Perdona. Vas a pensar que he perdido la cabeza. No sé cómo se me ocurre decirte algo así. O que non entendo é por que vas casar se non estás namorado. Eu creo que deberíamos esperar a que o preso chegase de Bilbao, joder. Ou polo menos chamalo para que o saiba por nós. Non, tío. Non que este capaz de negarse, teníamos que obedecer. Depois a ver que facemos. Asume a responsabilidade, non te preocupes, tío. Sí. Mira, Toño, llamóse a Arsenio Nambén. A Lourdes, esa xoga na outra liga. Veña. Olles, polo menos ven a animarnos, eh? Veña, chao. Quén era? Era Modesto. Eh? Que non veo porque o consultou e... En fin, que con esta imaxe non pode seguir xogando conosco. Estaba claro. Bueno, no seu caso, é normal. Que pasa que agora falta nos un para facer equipo. Home, eu coñezo aí un tío que a mellor... Somos 10 para facer a foto, non podemos facer o póster con 10. Veña, poñedevo xa, que ven unha nube non mala. Rodolfo, Modesto non vai xogar conosco. Queres formar parte de Andoriñas? Eu? Sí. Pero eu xa teño experiencia das pachangas cos colegas. De que? Anda, veña, pasa. Pasa a cambiarte. É a foto que nos saca. Merchi! Sacaste a foto? Non, mellor non, que de seguro corto algunha cabeza. Lulú di que a saca ela, que prefire non sair na foto. Veña, bule, home! Ti que pretendes? Volverme tola? É que non pensaches no dano que me podías facer? De onde sacaches? Mira, non te faga lo parvo, que está toda Vilaboa empapelada con esta... Foto do noso equipo, sí. Ainda por riba metiches o meu hermano medio. A ver, Lourdes, esta aí é porque quere, eh? Impórtame unha merda o que queira ese papón. Lourdes, non te recoñezo. Ah, non, pois eu a ti sí. É lo que aparece lucindo ese estúpido sorriso a beira desa furcia. Mira, esa que ti chamas furcia é a única persoa de Vilaboa que se digno a axudarnos. E o que non estou disposto a soportar é que ademais de mi pai veñas de rifarme. Se é verdade que me queres, deixame respirar, joder. Perdóname. Veña. Dame moito medo que non podamos ter unha boda bonita, que non podamos presentarte o concurso. Malas noticias. Toño, como acaba de decir que o presidente botou un ultimátum. O gañamos mañá o partido, xa lle poden ir dando polo saco a Andoriñas. Que fillo de puta. Como se gastase algo en toda esta movida. Pois sabes que che digo? Vai vos lambe lo cu porque hai desgañar. Estou no vendo. Xa verás. Manolo, se que non o colocaste onde eu che dixen, home. Deixa, xa cansei. Xa nin isto me relaxa. Xa tiñamos o tema arranxado e agora aparecen as putas.
Vale, non quero pagalo contigo, Manolo, pero aínda que ti mo negues, eu sei de boa tinta que o teu fillo anda detrás desta atrapallada. Eu non nego nada. Ah, dame igual. Putas no campo, manda carallo. Tiña que pasar no meu concello, e non paran de anunciálo pola radio. Isto é peor que o Dirac. Julito! Chamou o teu fillo. Van vir mañá. Calquera diría que non é fillo dela. Recolle todo isto. Anda, veño agora. Escoitade, escoitade, rapaces, teño tres cousas importantes que decirvos. A primeira, felicitarvos. Facía anos, cando viña a meter tres goles fora da casa. A segunda é que sen confianzas, porque tivemos sorte e podemos xogar moito mellor. Sabédelo. E a terceira é que o gol que nos meteron foi en auténtica cantada. Estás seguro? Eu xuraría que cho dixera. Veña, non te poñas así e non tardes. Pero lo atopaste mal, ou que? Que van, non te preocupes. Ademais, mira, xoga moncho no meu sitio e xa está. Cona, pero dime polo menos por que carallo non podes vir xogar. Pois por que vai ser Sando Campo, lo de sempre. Marcho para Madrid un concurso, son as probas de clasificación. Panas moi cedo, tío. Non me fodas, Arxe, niño, non me fodas, eh? Vaste para Madrid e vasmo contar aquí 3 horas e media antes do partido. Joder, Sandoval, non me enterime agora tamén. Sinto, tío, sinto moito, de verdade, sinto moito, tío. Tambén só faltaba que te alegrases, eh? Isto é un putadón, cona, sábelo ben, eh? Logo non podes dicir un poquinho máis tarde, cara. Leva vos toño despois no coche onde que irá. Xa pensei, pero di Lourdes que non, que teño que ir descansado. Ademais, ela dalle medir en coche. Cona, pois que vai ela no autobús. Vas despois ti con Toño no coche, ame. Por favor, Sandokan, deixo xa, tío. Deixo xa, non me compliques máis a vida, tío. Que non se complique máis a vida, eu a ti, ame. Xa está ben, xa está ben. Veña, chámote pola noite. Arriba, Anturiñas, bravo, Anturiñas, veña, Anturiñas, imos gañar! Antes viñan menos os partidos, pero que mereceu a pena esperar, porque ao parecer estaban poñéndose guapas. Estamos aquí congregados para celebrar a aparición sobre o terreo de xogo dos benaventurados xogadores do Anduriña Fútbol Club. Que Deus os bendiga! Aí os temos! Últimamente os domingos está preza esta baleira. Sí, pero hoxe ninguén está na casa, eh? Oe, se me vas da la vía, se prefiro que vayamos en asentos diferentes, eh? Mira, Lourdes, o autobús que vai para Madrid, os asentos van numerados. E o teu asento, o teu asento. Que, Román, ves o partido? Sí. Aproveitei o descanso para ver se agora chega alguén no bus. E como van? Perden 0-1. Pero claro, a xente vai o que vai. E hai un ambiente tremendo. Imagino. Ei, e o que estaban a vegar era Arsenio non é Arsenio. Arsenio non é Arsenio. Que fillos de puta. Se estaba visto. O que te deixa tirado unha vez, antes ou despois, volveu a facer. Quen falou? Gabi, o tío legal. Pois a ti que collóns che pasa, eh? Como se non fose verdade que o teu querido amigo volveu a pasar de nós. A puta verdade é que Arsenio fixo que xogáramos tan ben como nunca o fixemos, eh? E que as bancadas están cheas, entendes? No primeiro estou de acordo. E no segundo, eu creo que nós tamén temos algo de mérito, non? Perdoa, Coral, iso ninguén o dúbida. O que eu quería dicir é que... Tranquilo, Toño. Xa sei o que queres dicir.
Chicos, recordo que ainda queda una segunda parte de un contra, ¿ok? E comunico que la directiva de Valquirias acaba de tomar una decisión. Van a recibir unas primas. Pero, ¿qué quieres decir con primas? Es algo fácil de entender. O que meta un gol, te da un polvo gratis. ¿Polvo, polvo? ¿Y o que meta dos? ¿Dos polvos? No sabes matemáticas, Toño. No tarden, estamos esperando en el campo. Y si hay suerte... Ay, por cierto, es la primera vez que los hombres se tapan diante, miña. Gracias, fue todo un detalle. Joder, para un puto gol que marco en la miña vida, ya podía esperar un poco más. Rapaces, ¡imos furar esa portería! ¡Adiós, campeón! ¡No te trabuques otra vez! ¿Y ahora qué pasa? Arsenio, por Dios, no me digas que te esqueciches de algo. Uy, no te otro medo, ¿no? Veña, date presa. Que este señor tiene unos horarios que cumplir. A ver si ahora por la tua culpa hemos perdido lo de Madrid. Es que íbamos a otro concurso de tele. Ese sabe. Lourdes. Parece que no, pero... Lourdes. ¿Qué? Tenía razón, esquecíme de algo. Pero que faltaba. ¿Es algo importante? Sí, o más importante. Es que cinco Arsenio son yo. ¿Qué pasa en Vilaboa? Estás volviendo todos tolos. Arsenio son yo, no es imbécil que concursa en la tele que iba a casar contigo. Mira, mi amor, eso hablaremos mañana después de la prueba. Y tranquila, Paula, que hoy estarás toda la noche conmigo. Pero, Laura, ti gañaste solo un polvo y toda la noche cuesta mucho más dinero. Igual que me anularon. Ahí no cuenta, claro. Pues, ¿sabes qué te digo? Que tengo una pasta forrada para ir por Europa a ver un partido de la Champions. Pero una tele veis mil veces mejor. Uf, ¿dónde vais a parar? Las mujeres fuertes beben bebidas fuertes. No, no es para mí. No sé por qué, pero pensé que a Arsenio le apetecería. Pues yo tampoco sé por qué. Yo no bebo. Ay, chico. No bebes, no fumas. Menos mal que metes goles. Por cierto, los tres fueron fantásticos. Voy a ver si Lulú está libre y apetece escoitarme. No, no, Antonio, aguarda aquí un segundito. Ahora toco a felicitarte. Gran idea de esas primas tan especiales. ¿Esa sabes si las vas a cobrar todas juntas esta noche o prefieres repartirla en tres días diferentes? Pues ninguna cosa ni a otra. Yo cuando metí en esos goles no sabía nada de las primas. ¿Y eso qué importa, chico? Ahora ya lo sabes. Yo vuelvo ahora, ¿eh? Pues entonces, quiero que sea Toño que las cobre en un lugar. ¿Eu? Pero tío... Deja, Toño. A este hombre gustan ya otro tipo de mujeres. Uy, uy, uy. E van regañalo por llegar tarde. Esta vez equivocaste, ¿sabes? Pues los zapatos están limpios, ya no tenía novio. Hasta mañana. Pasa un ventón. Debo echar una, tío. No, debes meteres. Lulú está por alá.
Hola. Modesto. Modesto, perdona, tío. Enséñame la documentación. ¿Estás me diciendo en serio? Non, pero non convén que nos vexan falando como amigos. Ademais, teño que dicir un par de cousas moi importantes. A deputación non ve con vos ollos eso do novo patrocinador. É dicir, non retirarlle a subvención que lle dan ao club. Pois é o que faltaba. Non, o que faltaba é que este xoves van ir buscar a xefa do Valquirias. Algún veciño asegura que ela non ten os papéis en regra. Veña, circulen. Pensei que cando antes o souberas mellor. E xa o sabe alguén máis? Non o sei, eu pola miña banda sollo contigo a Toño. Non pasa nada. Toño é como da casa. E que vas facer? As maletas. O que me sorprende é que tendo un testamento a teu favor non te preocuparás ni de formalizar a tua residencia, ni dos permisos laborais. Arsenio, recorda que non son unha muller formal. E ademais, é que quede entre nós. Ese testamento non ten moita validez. Ortigueira fixe unha noite de borracheira. E o notario que firma é o Armando Valentina. O que sí que non entendo é como alguén fixo para averiguar que eu non tiña eses papéis, vale? Non creo que o que chamou soubera con certeza. Botou a boras campás e punta. A fin de contas, aquí en España, 2 de cada 3 inmigrantes están ilegais. Ao final, tiñas ti razón. Non son tan lista como pensaba. Bueno, vou decirle as mozas que busquen outra xefa. E a Paulova que pense nun sitio onde agocharse os xoves. Coral, por que non te agochas ti tamén? Porque a min cando me buscan, sempre me atopan. Espera. Dixéronme que ao final non vas casar. Así que onte a noite non me mentías. Pero como che vou a mentir, Coral? Como che vou a mentir? Agentes da Policía Nacional tomaron declaración a todas as enfermeiras empregadas no hospital que estaban ali cando se produciu a misteriosa desaparición de Martín Adriano Matelón. Para Telesornal Noite, desde Madrid, Miguel Sánchez. Metes a Galáctico. É a 12, non? Para min, caese mozo, secuestraron os da ETA. Bueno, xa estamos outra vez ca política. Aposto que sexa a que foron os de Barcelona. E por que non o contas xa? Non. Máis tarde, cando cheguen todos. O que ten coña que non lles pareza ben que nos patrocine un puticlub cando eles traballan nun sitio que se chama Deputación. Coño. Perdón, Toño, yo no estoy para coñas. Díxeme esta vez do coche. E non preguntes. No más perdas, ¿eh? Foi un xesto moi bonito pola túa parte que viñeras dicirmos en esperar ata mañá. E que che parece? Chinesa díxeme o mesmo. E Paulova contoume que dúas amigas súas tamén o fixeron. Sí, a ver, en teoría en España non está permitido, pero todo o mundo sabe que hai moitos casos. Eu recordo unha película moi romántica na que unha parella facía o mesmo, pero ao final a cousa non... Coral, por favor, non me fales de películas. Isto é realidade. E a realidade, Arsenio, é que hoxe é luns e non vou atopar a ningún home que antes dos xoves queira casar con Coral Quiroga. Non tens que buscalo. Está diante de ti. Ti? Eu? Sí. Xa falei co cura. En serio. Díxome que pasado mañá mércores, ás 12 de mediodía, oficiaría a boda entre Coral Quiroga e Arsenio Novo. Se ti queres, claro. Pero ti estás tolo. Onte mandaste o inferno a túa moza, coa boda incluída. E hoxe queres volver a casar, pero con outra muller. A ver, son cousas distintas. O noso non é un plan de vida. O noso é unha estrategia para que te obteñas a nacionalidade. Claro, claro, claro. Aquí non hai amor, nin lúa de mel, nin casita común. Non sería máis adecuado que casáramos polo civil? Non, que va. O concello te reinimigo. Pero, bueno, se estás pensando xa no divorcio, non te preocupes. Cada un liborio debe un favor no bispado
e todo saldará. Ainda non contestaches. Queres casar conmigo? Non teño nada mellor que facer. Estupendo. Pois, marcho. Marchas. Marcho porque hai moito que facer. Ademais, mira, teño que devolver as chaves a Toño. Non sabía que soubese manexear. Ti non sabes case nada de mi Coral. Cónchale, mamita. Me voy a casar con un desconocido. ¿Qué? Vale, gracias, buen viaje. Discúlpame, esta es la dirección correcta para Galicia, ¿no? Sí, señor. Todo correcto, no tiene pérdida. ¿Sabes qué? No sé usar el GPS de este auto, lo tengo hace muy poco. Joder, pues si no sabe usted, imagínese yo. No, claro. Lo que quería preguntarte es, ¿de casualidad un pueblo que se llama Vilaboa? ¿Vilaboa? Sí. Pues la verdad es que me suena. Pero es que, mira, yo en Galicia solo estuve una vez hace un montón de años, ahí cerca de A Coruña, en la boda de un compañero de la mili. Y, ay, perdón, es que tengo un coche esperando. Oiga, lo mejor es que se compre un mapa. Aquí en la tienda lo puede comprar. Deixaxe los estudos. Cansaxese de traballar ao meu lado. Mandas a merda unha boa moza e despreza a única oportunidade que tiñas de gañar moito diñeiro. Volves xogar fútbol cun fato de vagos e arrodeado de putas. E agora vas casar cunha delas. Ti xa non é o meu fillo. Non te preocupes, papá, non te preocupes. Coxe ves, volvo as minhas cousas para a casa de Toño. E cando te mudas pro Valquiria xunto a túa querida puta? Nunca, papá, xa cho dixe. Se caso con ele para facerlle un favor. E iso isto é unha merda! Déixame falar, joder, non me trates como a mamá! No. Sí, veña. Vamos, pégame. Pégame, xa o que che falta. Equivocaxe ten dúas cousas, sabes? Esa muller, ademais de puta, é unha boa persoa. E ti? Ti hai moito tempo que deixaches de ser meu pai. Meu pai era un home orgulloso. Meu pai ensinoume que nesta vida a única forma de sair adiante é axudándonos entre todos. Cando di que me esqueza das súas xenerosas doazóns, estáse referindo aos 50 euros do Nadal ou aos 30 de Semana Santa? Ah, as dúas, entendo. Pois mire, eu só recibo ordes de Deus. E el non me dixo nada de que esta boda non se poidese celebrar. Así que rece 90 Ave María e deixeme en paz. Amén. For your eyes in the winter, in the summer. Mierda! Tan, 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 tan. Hola, mozos. Di a xefa que esperedes un momentiño, que agora ven. Te tengo. ¿Qué? ¿Non lle dis nada a noiva? Tío, xa estás tardando. No meu país, cando o home ve a muller co vestido de noiva, ten que bicala. Senón, non serían felices xuntos. Veña, aínda que sexa sen amor. O puto bebe do que escaralla a festa. Hostia, Arsenio! Joder, non o podo creer, tío.
Que pasa? Coñecédelo. Claro que o coñece todo o mundo. Pois por aquí non pasou ninguna puta vez. Non, estará morto, non? Isto que está feito unha merda. E que imos facer? Habrá que levarlo a algún sitio? Non. O mellor é que quede aquí e descansa ata mañá. Moncho. Moncho. Se nos damos presa, podemos chegar a Ourense e a Coruña. Teño algúns amigos na radio e na prensa. E un curmán currando na tele. Hai que conseguir que veñan, tío. Vale, pero sen que saiba nada ata que estea todo preparado, Claro. Mozas, preparad unha cama, que se sea máis cómoda. Coral, xa te explicarei. Lémbrate, a voz de mañán ás 12. A deputación retiroulle as axudas, pero eles cómanse nada. O caso é que se me opoño ás putas ou a esa boda, o único que consigo é tirar pedras contra o meu propio tellado. Tranquilo, Manolo, ti non me entendas mal. É que non me vou converter nun sociata. Iso non ronde ver os teus ollos, non, señor? Non, non. O que che quero dicir é que abrindo a manga entran máis votos. Meu amor, onde escondíchelo vodka? Aurora, muller, que cousas tes? Eu non che escondo nada. Terminouse. Non saudas ao meu amigo? Anda, ses daqui Sancho Panza. Perdoa, non te vira. Meu pai sempre dicía que as mulleres de Granada... Adeus, mozos. Se vos aburrides, volvo e canto vos la bien paga. Dicía que son as máis graciosas de España. Seguro. Mira, se non te importa, marcho, que non me atopo nada ben. Sí, Manolo, xa mo dixeches cando te chamei. E imagino a razón. Ás veces penso que había que abandonalos na gardería. Pero, en fin, hai cousas que non se poden falar por teléfono. Non trouxen os lentes que pon aquí. E Cuco, o nome dun rapaz, e o número é o do seu móvil. Mañá, chámalo e quedas con el. Cando todo o mundo estea na boda, achegades vos ao Valquírias e ao campo de fútbol. Se quero que vayas con él, porque quero asegurarme de que non me engana e de que fai un traballillo polo que vai cobrar unha boa cantidade. Todo pola causa. Se cando chegue a Garda Civil, a que ti chamarás previamente dende unha cabina, non esquezas, non atopa ningunha droga, o Cuco, que por algo lle chamarán así, podría dicirme que él sí que a puxo ali. E polo tanto tería que pagarlle. E por iso, Manolo, quero que ti o vixíes, porque eu son cambello. No, Xulio, ti es un grandísimo fillo de puta. E o peor é que grazas a fulanos como a ti, a xente pensa que todos os que somos de dereitas comemos do mesmo prato. Manolo, vou intentar esquecerme de que pasou o que acaba de pasar. A ti, o que sí deberías recordar é que se lle faz algún dano a esas mulleres ou os do equipo, ou se eu teño algún extraño accidente, xuroche polo máis sagrado que alguén honesto e con poder terá nas súas mans este papeliño coa túa letra. É unha caixa chea de fotocopias onde se pode ver todo o diñeiro público que te embolsaches. E aínda que sexa unha parvada, todo mundo saberá que este domingo, mentre o Andurinhas gañaba por goleada e tres goles marcou nos o meu fillo, ti estabas no concello casando a dous homosexuais e un deles coñécelo ben. Aurora, o voz castano para o queiro. Perdón, non quería espertalo. Sos un ángel. Non, un ángel precisamente non soy. Pero debería serlo. Para eso hace falta un buen currículum. Tenés acento venezolano. ¿Dónde estamos? Uy, ha debido golpearse la cabeza.
Estamos en España. Ya sé. Sí, me salí de la ruta con el auto y no lo pude sacar. Estaba soñando que iba en un avión y miraba por la ventanilla y estaba todo el cielo lleno de globos rojos. Y giraba mi cabeza y había un nene al lado mío. Era Sebastián, un compañero de la primaria. Y miraba un mapa y se reía. Y de repente abro los ojos y veo una mujer hermosa. Y primero pienso que es un ángel y que ya no estoy vivo. Pero ahora estoy viendo una venezolana vestida de novia. Y ya no sé si es que sigo soñando. Conocí unos cuantos argentinos y todos recordaban sus sueños. Mañana, cuando haya descansado bien, seguro que va a entender todo perfectamente. Le dejo aquí un vasito con agua. Espera, por favor, quédate un ratito más. Hasta que mis ojos empiecen a cerrarse. Hasta que mis ojos empiecen a cerrarse. Cuando yo era chiquita, le decía lo mismo a mi mamá cada noche cuando se iba a trabajar. ¿De qué trabajaba? En un hospital. ¿Y usted a qué se dedica? ¿Yo? Es la primera vez que me hacen esa pregunta. Claro. Ahora todo el mundo lo ve todo por televisión, internet, y no se preocupan por la gente que tienen a su lado. Yo soy probador de autos. Los manejo, compruebo si funcionan correctamente. Entonces no va a ser un buen informe de este último, ¿no? Ainda no me contaches porque quieres que se fale con él, que de momento non dé a parte. Se descubro que abrí la porta toda unha carallada. Modesto. Bueno. Se quero que veñase para que me creas. E así despois aparte estí con él na iglesia. Como se acabarás de topar. A ver, a radio, prensa, televisión... Hostia, meu. Un morrer de vergonza. Seguro. Pero nunca esquecerás este pulo para te bastante. Ya vai. Hola. Tranquila, xin ese un amigo. Onde está Mateloni? Eu que conocei. Imagino que por Italia. Ves estas horas para preguntar. Xinesa, por favor, céntrate. Mateloni, o home que entrou ontem noite se desmaiou. Hostia, é verdade, o tío ese. Xa non me acordaba. Onde están? Que habitación o puxestes? Na última da esquerda, a de Coral. Vale, vou velo, vale? Que guapo que non lle pega nada ese nome. Como era? Mateloni, pero é o apelido. Ah, vale. Oe, eu vou para dentro, que vai frío. Onde metiche a garabata que me regalou a túa irmá? Tens unha comida importante? Sí. Xa. Imagino que será para celebrar algunha gran decisión que tomastes onte á noite. O alcalde onte para variar só quería falar de parvadas. Entón? Non quererás que vai á boda do noso fillo de calquera xeito. E ti, xa podías empezar a arranxarte, a ver se hoxe por unha vez non chegamos tarde. Coral, xa cho dixen, non me importa. Son cousas que pasan. Ademais, agora só faltaría que eu tivese celos. Pois mira, sí. Sendo unha puta, se tivese celos, volverías te tolo. Ou volveríasme tola a min. Ese ido que falo. Non o dicía por iso, pero vaya. Veña, teño que marchar, que... pedínlle a Merche que lle pasara o ferrotraxe con todas as tareas que hacían de ir a buscarlo. Invítate a buscar o Toño, vale? Arsenio, non entendiches nada. Se te digo que non podemos casar é porque eu non quero, vale? Es papéis? Eses papéis non me importan nada. Onte a noite pensaba que o de facerme un favor era unha estrategia do teu corazón. Pero por fortuna, esa porta abriuse antes de que nos picáramos.
Sería o vestido máis bonito do mundo. Pero ti inexplicablemente esquecicho o instante e preferiche marchar para facer non sei que cousa que non cheguei a comprender. Arsenio, nese momento, eu sí que quería explicacións. Ten razón. Coral, perdóname. No fondo foi mellor así. Porque entón descubrín que a miña maldita soidade me estaba volvendo a enganar, provocando que imaginara que a miña sorte estaba cambiando. E queres outra razón? Ese home, onte a noite, fíxome sentir amada por primeira vez. Xa, calquera que fodese con el diría o mesmo. Mira, galleguito, esta muller estivo nos brazos de homes moito máis guapos e que na cama eran auténticas máquinas, ok? Ademais, non tiño corpo para festas. Non me sentín fodida, Arsenio. Sentínme amada. Pola súa voz. Pola súa mirada. Por como me escoitaba. E quizás polos seus cartos tamén, claro. Pero como te atreves a insinuar que tivo que pagarme? Arsenio, cando te coñecí non te separabas das faldas da túa moza. E pensei que eras como a todos. Agora vexo que non me equivocaba. Pois sí, equivocaste. Porque eu en ningún momento dixen que tivera que pagarche. Mais ben referíamos cartos que ten no banco. Crees que Martín me dixo cantos cartos tiña no banco? Ai, Martín, por favor, claro, ti agora chamas de Martín. El díxome que era seu nome, vale? O mellor tamén é mentira. O mellor tampouco traballa manexando autos. O mellor é outro sudaca con labia, pero sen papéis. E como sabía que este era o pueblo de sus antepasados? Vive todavía algún pariente? No. Xa non vive ninguno. No, se fueron todos para allá. Supongo que serían tiempos difíciles, qué sé yo. No, sabía el nombre, nada más. Pero se refiere al nombre de Vilaboa. Sí, claro. Sabía el nombre, nada más. Además, fue increíble porque apenas abrí el mapa, en el primer lugar de Galicia en el que se posaron mis ojos estaba Vilaboa. Una señal del destino. ¿Usted no cree en el destino? Hombre, no estoy muy seguro. Pero lo que sí le puedo decir es que en Galicia hay unos cuantos pueblos llamados Vilaboa. ¿Qué me dice, gente? No me joda. Claro. Agora comprendo todo. E xuroche pola miña nai, Coral, que sinto moitísimo todas as barbaridades que che dixen. A ver, non sirvo como excusa, pero é que pensei que sabías quen era, Coral. Joder, pensei que sabías quen era. Pensei que sabías quen era, coño. E por que ia sabelo? Onte a noite só falamos da súa infancia en Bos Aires. Non sei. O vos amigo mellor vive pola zona, pero nunca antes estivera acá. Nin é o noso amigo, ni vive pola zona. Díxome Toño que, inda que el sexe o padriño, non ten por que invitarnos a nada. Hola, Elvira. Alégrome moito de que ao final sexa vostede a madriña. Non me gusta ocupar o lugar de ninguén. Graciñas, Merch. E como está a túa nai? Ben, aí estamos. Arsenio. Só quería desexarche toda a felicidade do mundo. Levas moitos anos merecéndola, non? Bos días, damas e cabaleiros. Atopámonos en Vilaboa, unha vila que nas últimas semanas se converteu no centro de Galicia e parte do estranxeiro, e que verá unha vez máis incrementada a súa fama sendo o escenario dunha singular boda que vai demostrar dende Galicia para o mundo que o amor non coñece barreiras.
¡Viva los Naivos! ¡Viva! Alfredo, pero daquela con quen casou? Con quen? Aurorita, a muller que nos está mirando a todo o mundo. Isto é un balón. Amén. Ay, señor, qué paciencia.